tardes, gracias por concedernos esta entrevista. Que significa o título O Lobo Morde a Man? O Lobo Morde a Man é o título do meu primeiro disco, que é un disco dedicado ao río Tambre, originalmente pelo amigo Breixo. Sí. E o Lobo Morde a Man quere dicir algo retórico, como se algo che vai a facer daño, non xogues con el porque che vai a facer daño. Iso é porque ese título para un disco dedicado ao río Tambre, porque o río Tambre é un río moi bonito, que está moi estropeado, foi un dos primeiros ríos, dos millores ríos salmoneiros de Galicia. Bueno, pois agora non está tan ben porque ten unha presa que impide que os salmóns poidan facer o seu ciclo. É un pouco, pois, un pouquiño de crítica a xente que estropeou un pouco o río, non? Estropeou o río do Mixi. É un ave falcón? É un ave falcón? Un home falcón, como te diría? Pois, unha persoa que pensa de algún xeito de que o pode conseguir todo. Vostede cree que o sinte do ritmo pode ser sinal como? Repíteme outra vez. Vostede cree que si sentido do ritmo? Sin sentido do ritmo. Unha persoa que non ten ritmo, non? Unha persoa que non ten ritmo ten que traballar. É Rebeca. Se non ten ritmo, tens que aprender a facer ritmo, porque sin ritmo non hai música. É igual que unha persoa que non sabe bailar, vai costar moitísimo facer música. Que instrumento lle gusta máis tocar? O baixo ou contrabaixo? Por qué? Gustan os dous, tanto un como outro. O que pasa que o contrabaixo resulta a min máis difícil de tocar. Entonces é un pouco como me costa tanto, pois procuro estudiar máis en él para que me soe mellor. De todas as tarefas que realiza na súa profesión de músico, é que máis disfruta? Pois a que máis disfruto é tocando, pero tamén disfruto moito ca docencia. Cando lle enseño a un alumno a tocar jazz e vexo que ese alumno ten a capacidade de facer ese jazz con emoción e vexo que realmente me entende perfectamente e aporta a súa parte tamén dentro do que eu lle explico, pois para mí é unha satisfacción total. Ver que un rapaz ou unha rapaza como a ti que chega sin saber facer jazz e ao cabo dun tempo está facendo jazz, para mí é unha satisfacción total e absoluta. Cales foron os motivos que o levaron a tocar música de jazz? Pois máis que nada o jazz, como che podría dicir ao Rebeca, na música é como facer surf sobre as olas, non? Sabes? É coller o instrumento e empezar a disfrutar, a tocar libre, sin ninguna partitura. Non necesitas poñer unha partitura. Tens que inventar a túa propia partitura. Vostede traballa nunha escola de música, como se chama e onde está? Eu traballo no Conservatorio Superior da Coruña, de Música da Coruña. Chámase CSM Coruña. Está ubicado na calle Manuel Murguía, na Coruña. E xa para finalizar, que se podería dicir aos rapaces e rapazas galegos que se animen a escoitar música de jazz? Pois pode dicir que é unha música que unha vez que che engancha, pois podela levar contigo toda a vida e nunca che aburre, porque podes escoitar o mismo disco un montón de veces e cada vez vas a descubrir algo novo nese disco, porque é música improvisada, non é música escrita. Moitas gracias, Quim, e foi un placer falar con vostede. Igualmente, Rebeca, moitas gracias. Dame esa mano. Grabado.